noites e benvidos a esta primeira edición de A Fondo, un programa de reportaxes de investigación co que procuraremos desvelar algunhas das claves da sociedade actual. Na emisión de hoxe tentaremos botar luz sobre un punto escuro da nosa vida política, as farolas. Como se conceden? Cumpren realmente a función para a que foron concebidas? Alumean? Que resposta dan diante dos cidadáns? Estas son algunhas das cuestións que abordaremos de inmediato e asegúrolles que as conclusións que poderán tirar a fin deste espazo non lles deixarán indiferentes. Desprazámonos a un concello do noso entorno, Rebosende, e falamos cos verdadeiros protagonistas, os seus veciños e as súas veciñas, para desenmascarar todo o que se move arredor das omnipresentes farolas. Sí, efectivamente. É abusiva a cantidade de farolas que se poñen. E alégrome de que me faga esa pregunta. Hai estudos a nivel xeral de contaminación lumínica. Mire, mirámonos despois. Eu, que son un home con inquietudes, fixen un estudo de campo aquí no noso concello en Rebosende e as conclusións foron abrumadoras. Eu mesmo quedei sorprendido. O 66,3% das farolas que hai é absolutamente inútil. O problema está na nosa clase política. Un niño de corrupción que supedita os intereses da cidadanía polas súas propias convenencias. Que no caso dos políticos son meramente electorais. Pero sabe que lle digo, señorita? Que temos a clase de políticos que nos merecemos. A xente non quere vivir mellor, quere farolas. A clase política que se merecen. Puntualicemos. A ignorancia é o cancro da nosa sociedade. Os nosos veciños, humildes, sen cultura, perden a súa vontade ante promesas inocuas, banais, e van cedendo ante superficialidades e futilidades, sen ter en conta o benestar da comunidade cidadá. Pero, Álvaro, por favor, que estás dicindo? Que os demais non poden ter farolas cando nos acaban de poñer 4 aí fora? Mira, nos puseron os 4 agora, antes das eleccións. Pero que nos viñan moi ben, sabes? Porque eu teño que sair moitas veces de noite, soa, a recoller os rapaces cando saen do fútbol. E así xa non teño medo. Teño entendido que vostede non está moi contento co alumeado público. Que problema ten? Home, pois salta a vista. E non ves nada raro. A pouco que te fixas sabes que a farola está mal colocada, que só alumba para esta casa. Se estivese ben posta, daría servicio ás dúas casas. Eu se teño que salir de noite fora, teño que encender a miña luz. Polo que pago 2 veces, porque pago o alumeado público cos meus impostos e aparte pago a miña electricidade. E así, ela ten iluminada toda a noite o seu xardín e eu quedo na sombra. Hostia. Que tes que falar, tixa, que estás dicindo? A ver, que problema tes ti, ca farola? Que problema tes? Non che gusta onde está? Pois puxérala ti, pedírala ti. Que a que tivo que falar co alcalde fun eu, que ti non móvelo cupra nada. Que pretendías? Que che puxeran a farola ti e eu quedara ás curas? Pois foras ti falar co alcalde, en vez de andar falando tanto por aí, polas tabernas e ca xente. Eu non teño que pedir favor a ninguén. Isto é un dereito, entendes? Pero é que as cousas non funcionan así. Eu teño moi claro que se quero conseguir algo, teño que moverme eu, que a min non me van traer nada a casa. Como espere polos meus dereitos, tamén eu estaba ás curas. A que se refire? Mira, o mundo sempre foi así. As cousas son como son e sempre van ser así. Eu fui falar co alcalde e díxenlle que necesitaba unha farola e que contara cos meus votos e con todos os da miña casa. Oye, pois a semana seguinte estaba alumbrando. Pero ti non ves que che están comprando votos? Bueno, pero polo menos vale para algo. Para que vale o teu? Para estar ás curas. Pois o meu vale para non deberlle un favor a ninguén. Bueno. Despois vos queixadevos de que os políticos son corruptos e que fan política clientelar. Fan política clientelar porque teñen moitos clientes como a ti. O voto é un dereito, é libre. Ti non tiñes unha arma mestra. Non aprobou as oposicións aí atrás. Por si, sí que teño, pero eu non sei a que ven meter miña irmá nesto, E non aprobou por enchufe? No. Ela ben que estudiou, Sí. Sí que estudiou. E logo que che parecería se a tua irmán quedase fora porque unha lercha como a ti fose falar co tribunal para meter a súa filla enchufada? Bueno, non ten que ver. Sempre andan mezclando as cousas, carallo, bueno. País.
Para vostedes foi unha satisfacción que lle puxeran esta farola aquí, non si? Pois sí, foi unha tranquilidade. Iso sí, pero isto é para a tele, non? Sí, é para a tele. Pero contenme, que pasaba antes de que chegase o alumeado? Tiñan algún problema? E logo a que hora van a pasar? Porque se é para a galega, aí dá no parte desde as 12 de mediodía hasta as 4 da tarde. Este é por parte, non? Non, non é para parte. Pero como non ia ter problemas con este home antes da farola. Non ve que non é normal. E ademais, con ele era sempre un sin vivir. Sempre un sin vivir. Ti traballas por do parte? Home, porque eu quería facer gravar ao meu neto, porque ti non sei de onde és. É que eu non son daqui, son de fora. Por que eran sin vivir antes? Discutíamos sempre, porque tamén o tema dos marcos tampouco non lle está lá moi ben axeitado, E ti que por de marco? A pedra, pero móvese, tranquilamente. Pedro, o da Ermitas, dixo que iba a poñer os marcos todos de tubos de plástico, porque así non lles roubaban, pero roubarenlles igual. Pero mira, a farola, que alumbre máis ou que alumbre menos, eso a nos danos igual. Pero a ver quen carallo move o posto agora. Vostede está contenta cos modelos de farola que lle puxeron? Eu que estaría contenta con a farola que non alumease. Pero como é iso? É que mira, a min desde que me puxeron a farola é que sin vivir. É que me trae todos os rayos da farola. Eu xa non a quería, pero eu ali o alcalde e arra que tiña que poñer unha farola. E que tiña que poñela. E púxoma. Pero veremos a ver o problema que me trae a min o rayo da farola. Que non sei cantos gastos que terei por culpa dela. E logo non paga o concello. Aló, ben que se verá. Ves, é che vai quen me puxo. Quen é o electricista? Que electricista? É chimpino do concello, non sabes? O que ten as chaves, o que fai recados, o que sirve para todo bo. Bueno, a él mandaron vir de cambiar a bombilla a farola, pero en confianza que non salga na tele. Se eu tiña ruta pedradas. Pero por qué? Porque eu son moi dormiñona, gustaba moito a cama. E desde que me puxeron a farola é que non podo descansar, dá má luz directamente na habitación. Escrallóse unha persiana que non... Está do lado que ainda falla algunha vez, pero esta non falla ningún día a condenada. Ese non é o peor. O peor é que ainda por arriba lle estás que estar agradecida. Vexo ao alcalde e ainda lle teño que dar as gracias. Bueno, señora, pois moitas gracias. Xa rematamos isto todo. Bueno, pois ahora, está cando queres. Mira, non me fagas falar, Non me fagas falar. E logo? É que é un tema complexo. Por un lado, están os intereses das grandes compañías eléctricas que o único que queren é que se consuma máis para producir máis e ter maiores beneficios. E polo outro, a culpa é toda dos gobernos. Porque son estas mesmas empresas as que despois lle fan unha financiación irregular para as súas campañas electorais. Pero, que me queres dicir? Que existe unha especie de acordo entre, poñamos por caso, a condesa e o alcalde? Pois claro que existe un acordo entre as compañías e os partidos, pero é que eso xa sabe todo o mundo. O que pasa é que non se pode demostrar. Como non hai papéis, como faz para demostralo? Dime, non ten remedio. Xa entendo. E a nivel medioambiental, que tipo de consecuencias teñen estas actuacións? A nivel medioambiental, as consecuencias son tremendas, terribles. Isto é unha irresponsabilidade. Estamos acabando cos nosos ríos, cun país inzado de encoros. Temos 2 macrocentrais térmicas que contaminan máis que nada. Temos o monte sementado de muiños de vento a producir para Madrid. Isto, se non se pon remedio, vai estourar por algún lado, porque a natureza non pode seguir este ritmo de expoliación dos recursos. Temos que exixir responsabilidades. Pois mire, eu penso que temos moita sorte de ter o alcalde que temos. Nós, a dicir verdad, estamos moi satisfeitos. Ai, Alberto, senta aquí, anda. Vá, mamá, teño cosas máis importantes que facer. Que vamos a ir na televisión, home. Senta aquí. Pero non hai che tu araio. Non che dixo que sentaras, pois senta. Pero cónteme, por que están tan satisfeitos?
Porque eu estou moi agradecido. Usted pregunta pola luz, non? Pois mire, ben sabe que de inverno sempre a noite. E aquí isto estaba máis negro que o chapapote, non se vía burro a tres pasos. E eu fui falar con el, dixelle se podía poñer un par de farolas e, oes, cumpriu. Pero falo da luz como podía falar de outra cousa, que cando foi do asfaltado do curral, o mesmo, non houve ningún problema. Eu pedille un favor e el fixo. Pero foi un favor sen contrapartida? A ver se me explico. El díxome que se lle botábamos non había ningún problema. Normal, O caso é que aí están as farolas. Xa as biches, non? Xa as viu. Alumando, E a mí gustan os homes de palabra, que cumplen. Penso que falar mal do alcalde é falar mal de Dios, Eu penso que temos un alcalde moi honrado. Uns huevos! Ai, pa tortilla, claro. Mamá, xa vou! Como lle estaba dicindo, estou moi contento da honradeza da legalidade do noso alcalde, porque a mí gusta máis a xente seria, non me gusta estes que andan facendo trapalladas por aí. Mira, papá, eso non crees nin ti, tanta honradez e tanta hostia. E me vas contar que tes a muxidora enganchado ao medio do público? Me cago na cola que te fixo, ti non sabes estar calado. Ti moito respeto lle tes os caciques. E son os que están expoliando os nosos recursos para que os de Madrid, leven os cartos. Eso que o dis, tío, a tua amiga agrohippie. Non te metas con Paloma, oiches? Si, a ver, si, o que hai é moita ecologista que a barriga chea. Onde que vive Paloma? Vive das 4 leitugas que ten aí na horta, vive diso. De quen é fillo? É Paloma Villamer. Que gana máis o Villamer nun mes que nos traballando toda a puta vida como escravos. Porque estes van de ecologistas, pero o pai da Villamer, da hippie esa, coñece? E sabe que ten a canteira aí en riba, que está escarallando toda a serra, está acabando con todo. Vai, tome, vai, xa non sei para que tua nai te mandou sentar aquí, Oiches, isto non o saques na televisión, Non vai salir, non! Xa viron que hai opinións para todos os gustos, mais ningunha nos debe deixar indiferentes. As acusacións que se verquiron revisten certa gravidade, así que o noso equipo desprazouse a falar cos verdadeiros responsables, mais ningún membro da corporación municipal aceptou falar con Afondo. O noso programa non podía deixalos a vostedes, os cidadáns, indefensos ante unha presunta injustiza. Así que puxemos en marcha todos os mecanismos ao noso alcance para chegar ao fondo do asunto e sacar toda a verdade. As imaxes que van ver a continuación son un documento único que de seguro traerá moitas e sonadas consecuencias. As dificultades para conseguir o que van ver de seguido non impediron que esta noite lle poidamos ofrecer toda a verdade sobre a trama das farolas, e asegúrolles que foron moitas as dificultades. Vexan, pois, este documento único que Afondo conseguiu en exclusiva para vostedes. Orden do día, por favor. Hay que hablar de las actividades culturales del mes. Ajá. Mirar las obras en la escuela y el tema del alumbrado. El alumbrado público, muy bien. Bueno, actividades culturales pódense mirar en calquer outro momento. As obras da escola tamén. Moi ben. Traballar fora. Quen leva este ano o tema das farolas? Pero é que o tempo tamén, Eu penso que hai que falalo. Son as actividades culturales todo o mes. Que? De todo o mes, meu home, de todo o mes. Pero quen come da cultura, Marcos? Marcos, quen come da cultura? A ver. Sin farolas non se pode ler, non hai cultura, che. Entende? Date sentadiño, caladiño, ni 5 minutos. E non comas o móvil. Farolas, por favor. Bueno, pues pasando a temas un pouco máis serios. Bueno, eu teño 5 farolas comprometidas e dixeronme que temos todos os votos. Entonces sería, vamos a ver, son 5 familias e 16 votos. 16 votos. Que máis, por favor? Pois eu teño 7 farolas. Ademais, unha das familias ten 6 fillos, e todos en idade de votar. Daquela? 30 votos desta remesa. 30, que máis, Rita, venga. A ver, Armando, eu teño dúas cousas que dicir. Ui! Non, porque... Dile. A ver, o día que poñen salsa rosas espabilamos tanto como a hoxe, Será cambio, Rita, é a cambio. Acontecimiento cultural. Ou non? Ben. Non digo nada máis. Veña, que E segundo, que eu non teño farolas, pero teño contenedores. Home, que onde vas a acabar ti? Nun contenedor. Cantos contenedores tes? Ben, pois temos acabado 10 contenedores que veñen a equivaler a 22 votos ou 24. Estamos aí que non sabemos, porque
que é unha parroquia un pouco conflictiva. Temos dous chavalitos un pouco... Ai, esas pintas raras, non sabes? Grafiteros, Sí. Pois 22. 22. Non, 22. Sí, casi mellor ir por seguro. Ser realistas, moi ben. Mais nada, non, Smithers? Eu tiña que falar do tema da escola e das actividades culturais. Que todos os meses me faces o mesmo, Marcos, ti co tema da cultura neste concello vas como a un coite. Vas como a un coite, Hoxe, farolas. Champions. Dende que inventou o lume, o home sentiuse dono da luz. Iluminara o seu antollo. Hoxe isto é máis verdade ca nunca. Rebosende non é París, mais aquí ben podíamos chamalo o Concello das Luces. Deixámolos por esta semana, pero convidámolos á nosa próxima cita, na que a fondo analizará o tráfico ilegal de aguardente que se veu detectando en certas localidades do país. Teñan unha moi boa semana. Que ves estes todos, Home, mal nunca dou. Oi, salironche boas uvas, Carallo, son catalán. E ti, fumando na tele. Pero que me faltaba, non fumar na miña casa. Ti que te crías? Que era volta ciclista a España ou que? Dabas de unha traza de ciclista? Mira que vas, o piloto que te cagas. Oye, Manolo, cambia aí e ponnos o fútbol. Eso, pongo Barça. Eso, nos pode vir a Ronaldinho a ganamos a Liga. Culturas, este ano non vas nas listas? Vai ao carallo, chimpi. Ten un pouco de cultura, home. Así que puxemos en marcha todos os mecanismos ao noso alcance para chegar ao fondo do asunto e sacar toda a verdade. Que o polideportivo está cerrado. Pero sabes que quedamos todas las semanas para entrar. En fin, ¿por qué no nos dice la chica? No me toca las pelotas, vale. Sandra, ponme outro. Hola, Hola, eu chamome Luz. eu son Chimpín. Así que ti eres o famoso Chimpín. Famoso en Rebosende. Que queres tomar? Non, eu prefiro bailar. Bailes. Non, bailar. Jarro de bolsa, sabes? Eu vou bastante quente. Onde me levas, Chimpín? A miña casa. Estas chaves son todas da tua casa. Non, aquí hai do polideportivo, do centro de saúde, do colexio. E do Concello tamén tes? Da casa do Concello? Sí. Claro. A casa do Concello, non?
Madriña, que cantas chaves. Isto non é nada, ainda hai máis. O malo é dar que é. Creo que este. Oh! Custo por los dentes. ¿Ves? Cuidado, que aquí hai un escalón. Non podemos prender a luz, pero non fai falta, xa está así. E as farolas de Rebosende? Que menuda potencia. Porque son trifásicas. E o salón de plegos? Que os fajamos non son de plenos? Non me importaría. A mí tampouco. O salón de plenos é ali, pero a mí xa non vai aquí. Que foi ese ruido? Non haberá alguén? Creo que non. Espera aquí. Agora xa sei por que te chaman Chimpín. Ti tamén chimpas ben. Gas universal, no trasego de parolas. Cando tempo de votar yo, dice que me mola. Cantería y luz asfalto, cantas que son chachaleando. O aluguer sale barato, xura fidelidade, terás luz por rato. O algo está pasando, o arrepato desigual. Na miña rúa só hai dúas, e cantas de Pascual, que tranquilo de verano. Eu não penso que não poderá ficar fácil. Agora tô tratando de encender, de prendê-la, não há forma. Olha lá,